Benvidos a todos e a todas a un novo programa de Cinefilia. A semana pasada clausurou a edición número 28 do Ourense Film Festival. Imos a repasar xuntos o palmarés. As noites do venres e do sábado déronse a coñecer os premios do OUF dedicados ás curtametraxes e os da sección oficial internacional. Prata de Paula Pereira e o Rifo de Xoán Bregua foron os gañadores da sección Fast Movies. Aquí non podemos estar, eh? Que non paras de queixarte? Home, non me paro de queixar porque ao final vai vir un oso e nos vai comer. Se queres ver a alguén, fas o esforzo. Tampouco estamos tan lonxe, teño un horario complicado. Pa baixo a ver a mamá. Pero para min, papá non era unha boa persoa. Eu quería despedirme ben del. Como el quería. Ti queres dicir algo? Eu son o Rizo. Nacín na provincia de Ourense no ano 1917. Podría ser este neno que mira a cámara, pero non o son. Nin este rapaz. Moito talante para min. Nin sequera vivía neste lugar. E máis, eu non saía nas fotos. Mais ben estou detrás da cámara. O Rizo. Todos me conocían por este nome. A Rabia de Alberto Díaz, Sandwich Cat de David Fidalgo e Onda Rack de Marta Gómez Paula Iglesias recibiron os premios da sección OFF en curto. Na gala que se celebrou o sábado, Fallen Leaves do cineasta finlandés afincado en Portugal Aki Kaurismäki gañou o premio principal Calpurnia a mellor película. O premio Carlos Velo a mellor dirección e o premio especial do xurado foi para La memoria infinita de Maite Alberdi. Fancy Dance de Erika Temblay foi a outra triunfadora da noite, con dous premios, mellor guión e mellor interpretación por Lily Glaston. Na sección Panorama Galicia, a comedia negra Honeymoon de Enrique Otero recolleu dous premios, o premio do público e o de mellor interpretación, que recolleu Natalie Pofa, actriz protagonista do filme. Na mesma sección, o cineasta Xavier Villaverde recibiu o premio a mellor guión por María Casares, a muller que viviu mil vidas. Mentres, unha mención especial foi para Florencio na Terra, de Domingo Díaz do Campo. No OUF, a cineasta Jaione Camborda recibiu a Calpurnia Xacobeo a mellor película e o premio a mellor dirección. O Corno gañou unha histórica concha de ouro no último Festival de San Sebastián e chegará ás salas de cine esta mesma semana. Tivemos a sorte de conversar con Jaione Camborda en ocasión do seu paso polo festival. A verdade é que foi unha semana moi acelerada, con moi poucas horas de sono, pero estou moi contenta, entendendo tamén que nin era antes menos nin agora máis, simplemente teño como máis altavoz e polo tanto creo que máis responsabilidade, non? Bueno, pois con moitas ganas de entender que vai pasar, non? No futuro. A historia xurde desa necesidade como muller de explorar o que é a capacidade de dar vida, a capacidade de concebir tamén. Bueno, nesa exploración tamén entendo que quero poñer no filme un aborto, entón busco diferentes métodos de aborto da época, investigo profundamente en todos eles e finalmente entendo que para o meu filme o mellor era o cornezuelo, no? Que provenía da natureza, que ademais me permitía facer certos paralelismos co propio parto, e bueno, e que ademais en Galicia pois tivo bastante arraigo, no? Para min é habitual nos meus traballos esa exploración do home ou do ser humano en relación ao animal, no? E tamén neste caso pois fusionándolo, no? É dicir, lembrando que somos animais, no? Que creo que ás veces esquecemos, incluso rechazamos, no? Rexeitamos. Entón creo que para min era importante situar pois, o ser humano, en especial neste caso a muller, no? En este aspecto máis mamífero. Para min era importante traballar unha muller terrenal, Lembrar, fusionarla tamén coa propia paisaxe, coa terra, no? Sí, de algún xeito máis físico, sí, máis relacionado co corpo, no? Menos psicolóxico, digamos, un parto máis mamífero nese sentido. Os personaxes no filme están planteados de unha maneira máis espello, no? É dicir, que a protagonista pódese reflexar en cada unha dos outros personaxes, incluso entre eles os personaxes, de algún xeito unha idea un pouco de identificarse co outro, no? De eliminar esa distancia co outro, de ser outro. No? Nese sentido máis empático tamén, pois, emerxen cosas como a sororidade, a empatía, o cuidado. No? Janet, pois, coñecía o seu traballo previo, a ela tamén, bueno, xustamente, pois, tiña algo que ver co personaxe que estaba a buscar, no? Que é unha persoa física que se relaciona co mundo dunha maneira moi corporal, moi de habitar, no? Os sentimentos dentro do corpo, moi de presencia. Nese sentido, pois, pareceume moi interesante invitala ao casting, e tamén, pois, aí vi que tiña ademais un potencial tremendo, no? A nivel de facer evolucionar emocións, de traballar por capas, bueno, gustoume moito o seu traballo e, bueno, foi un risco tamén, no? Que asumimos as dúas. Para ela era o seu primeiro traballo e ela ten un traballo moi sólido como bailarina e, bueno, tamén lle causaba certo vértigo isto, e pola miña banda tamén bueno, unha aposta de poñer a alguén que non está acostumada diante da cámara, alguén que soporta todo o filme, e, bueno, estamos as dúas moi contentas coa nosa colaboración, non? O proceso de localización foi extenso, porque ao final é unha especie de road movie, entón hai moitos espacios, ábrense constantemente espacios no filme. Entón, bueno, o volumen de espacios era moi grande e foi un esforzo importante e buscábamos espacios como moi de tierra, de lodo, de algo que nos permitiera un pouco esos personajes como moi terrenales. Y bueno, trabajamos mucho también con las mareas, ¿no? En la isla de Arousa y bueno, por otro lado, también la idea fronteriza, ¿no? Buscábamos esa idea de poder ver un territorio y otro, ¿no? Que en la película se trabajan de manera como inseparable, ¿no? Como una frontera política, pero no real, no cultural. Necesito que me axudes. Se non me axudas, fago eu soa. Sei o teu nome e a policía está de camiño da illa. Tes que marchar, María. El rodaje en la película fue duro, en el sentido de que había bastante noche, teníamos que cambiar constantemente de día a noche. Por otro lado, cada día cambiábamos de espacio, había bebés muy pequeños, de uno de 6 días, otro de 10, había animales y había mareas, que parece que no, pero las mareas influyen muchísimo en el rodaje porque se retiran, cambia muchísimo el paisaje y tú tienes unas horas para grabar una escena que justo te influye, ¿no? Porque estás en la playa o lo que sea, y la verdad que nos condicionaba muchísimo. Y bueno, hubo como bastantes handicaps, el hecho de que es de época, ¿no? Y cómo trabajas esa época, pues es un esfuerzo también para el equipo, ¿no? Y bueno, fue un rodaje un poco duro, pero bueno, un equipo súper bonito, un equipo muy potente para mi forma de ver, con mucho talento y ahí hicimos piña y sacamos adelante todo, ¿no? E unha curiosidade que teño que se falaba moito aí no sector dunha escena que gravaches dun un parto dun tenreiro, esa escena non se acabou incluindo na película. No, Como la foi verdad a que elección? Eso, bueno, era una escena que yo luché mucho además porque se rodara, porque creía que tenía que estar en la película, pero luego en montaje pues te das cuenta que no está funcionando, ¿no? O sea, al final en el montaje se reescribe la película y hay cosas que como, bueno, que tienes que quitar y que duele como directora, ¿no? Porque al final, pues, has me dio mucha energía ahí, sabes lo que ha costado hacer esa escena, estás enamorada también de ella, pero no te está funcionando en la peli, ¿no? Y es importante como tener esa capacidad de renuncia, ¿no? Es una de las cosas que forma parte de la dirección y en ese sentido creo que fue acertado sacarlo y para el ritmo de la película y bueno, pues ahí quedó, sí. Nosotros salimos ahora en salas el día 11, el miércoles, y luego, pues entonces quedan ya los festivales, sobre todo internacionales, ¿no? En ese sentido, y por ahora vamos a ir a Busan, a Londres, creo que a Múnich, a Tokio. Bueno, pues están como algunos ya perfilándose. Todavía no tengo la lista por parte de la gente de ventas, pero creo que van a haber como bastantes que vienen ahora y a ver qué tal. Dáseche moi ben. Pena que non tiveras ti un. María, que tes na barriga? ¿Preparados? ¿Listos? Que che pasa? Nada. Estou contenta. Non o parece. Necesito que me axudes. Se non me axudas, fago eu soa. Xa di o teu nome e a policía está de camiño da illa. Tens que marchar, María. Marchar a onde? Pois non sei. Pero lonxe. Ten que pasar para Portugal. Tu aqui podes ter o nome que quiseres. Aquilo já não existe. O que existe agora é isto. Seguimos falando do OUF e do filme Nueva Tierra de Mario Pagano, que se rodou na provincia de Ourense. Estivemos no Teatro Principal no día da súa estrea e falamos con algúns dos seus protagonistas. Encantado de estar aquí en el Festival de Ourense, sobre todo porque la película comienza y termina en Ourense, entonces es una tierra que nos bendijo de alguna manera para comenzar a contar esta historia y que hoy, pues, es la primera vez que la presentamos al público porque es el estreno mundial, así que estamos contentísimos. Nueva Tierra es una película de la vuelta al origen, es una película que nos conecta con lo espiritual, es una película que, tal como dice su nombre, nos sumerge en el fondo de la tierra para, en otro mundo distópico, tal vez dentro de 100 años, quién lo sabe, regresemos a ese mundo de tribus donde la gente, en vez de confinarse en sus casas, se confina en la naturaleza y vuelve a el origen, ¿no? Entonces, la historia de un padre que busca a su hija a través de todas estas nuevas zonas, ¿no?, de esta tierra y tiene que sobrevivir para rescatarla. Nueva Tierra es fantasía, es un thriller de fantasía, tiene unos personajes que cada uno tiene, como bien digo anteriormente, ¿no?, su tribu, y dentro de esa fantasía, que yo lo llamo también una realidad mágica, ¿no?, que es el imaginario mágico, pues se desenvuelven y crean, pues, su propia manera de comunicación, ¿no? Nueva Tierra es una película completamente diferente, una película muy especial, ¿no? Una película que habla, justo antes comparto, ¿no?, lo que decía Mario, que habla del origen en su más pura esencia. Y bueno, mi personaje es Maya, mi personaje es la mujer del personaje de Iván, el de León, y es un personaje clave, yo creo que dentro de la historia, que acompaña al protagonista en toda esta historia fantástica. Y yo tengo como una secuencia de acción bastante potente en la película y fue muy, muy divertida tanto de ensayar como luego de rodar y saqué como una fuerza que hasta yo misma me sorprendí y algún golpe recibí. O sea, intentábamos, todo fue súper, estaba muy ensayado y muy coreografiado, pero al final allí, una vez que entras, ¿no?, entras en la historia, entras en el momento, entras con el personaje, a veces como que se descontrolan, ¿no? Pero bueno, yo destacaría mucho de la película también el que hemos rodado aquí, ¿no? Y casi que el paisaje es un personaje más, ¿no?, de la película, acompaña toda la historia en todo momento y Y a mí me sorprendió porque yo había muchas partes de Galicia que no había visto, que no conocía, y tengo muchísimas ganas de poder volver. No he podido durante todo este año y lo tengo pendiente, porque de verdad que descubrí lugares que me enamoraron y fantásticos, así que nada. Creo que la Galicia que se va a ver es impresionante, ¿no? Es una película que transcurre en la naturaleza, no hay civilización, y qué mejor lugar que Galicia, ¿no?, para ver naturaleza. Mi personaje se llama León. Yo digo que la película es la travesía de León, ¿no? Es una travesía donde en una realidad distópica, en naturaleza salvaje, porque no existe ya la civilización, le secuestran a su hija y es la travesía de la búsqueda, ¿no? Y es una película muy espiritual, es una película que respira mucha naturaleza y peligros en la naturaleza y es un pensamiento a qué sucedería, ¿no?, si de repente, después de una pandemia como la que todos vivimos, pues nos encontramos aislados en la naturaleza, ¿no? El cine desde dentro, cuando lo vas viviendo, yo llevo 50 años casi de profesión, no es algo tan especulativo como pueda parecer. Uno nunca sabe qué va a ser de la película que uno elige o la que te elige. Por lo tanto, durante un tiempo especulas y haces, esta película va a estar bien, me va a servir para... Te das cuenta que no, que tiene más que ver al final el legado que dejas en el cine no tiene que ver con el recuerdo que dejes en los demás, sino las películas que hayas hecho. Luego el recuerdo se queda en nada. Hace unos días estuve en Los Ángeles en una entrevista para la CNN y estuve en el Teatro Chino, y delante del Teatro Chino y en la calle, donde están todas las estrellas, está llena de porquería. Eso está ahí para que lo pise la gente. Y además está llena de gente de fentanilo. Pero me encontré con algo que me sorprendió, que era: delante del Teatro Chino hay otras manos y pies de otros artistas importantes. Y estaba Peter O'Toole, que para mí es alguien que ha trascendido en mi vida desde que soy pequeño. La losa de Peter O'Toole estaba meada por perros, cagada, sucia, no se leía bien, nadie la limpiaba. Yo me puse a limpiarla un poco. Y estaba con mi hijo y dije, mira, una vez oí a alguien que el legado que uno deja no es el recuerdo que dejes en los demás. Cuando te mueres la gente te olvida y es lo mejor que puede hacer, porque si no es las cosas que hagas. Bueno, pues esto tiene que ver con eso. Cada película es una aventura. Y yo me metí en una película en la que no se me ve la cara ni ninguna parte del cuerpo, a venir a Orense, a un paisaje increíble, a hacer un proyecto que me llegó al corazón y que no tenía ninguna, que no me podía ni pagar, ni quería, no, vine y lo hice. Es una aventura, algo que me dije, pero ¿cómo esta gente? Si esta gente se va allí a hacer esta aventura, yo también. Es como cerrar un ciclo, ¿no? Porque parte del nacimiento de esta película viene de Ourense, ¿no? La Diputación de Ourense nos apoyó en la película desde un principio y toda la película está rodada en Galicia, una buena parte de ella en Ourense. Entonces es como cerrar la peli, ¿no? El comienzo del rodaje fue exactamente hace un año y ahora venimos aquí para hacer el estreno mundial, ¿no? Bajo el amparo del OUF, del Festival de Ourense. Nosotros pues ahora comenzamos el recorrido por festivales justo con Ourense, es la que nos da el pistoletazo de salida. Haremos otros festivales que están pendientes de confirmar y ya el estreno en cine será para el primer trimestre del 2024. Nuestros cristales son cristales guía, cristales guía. ¡Papá! No OUF estreouse tamén o documental Florencio na Terra, sobre a figura de Florencio Delgado. Estivemos falando co director da cinta, Domingo Díaz do Campo. En Córgomo fun testemuña de excepción da loita que houbo nos primeiros días. É unha aldeiña, unha zona rural, e alí entraron sen apenas oposición. Pero enseguida houbo xente que, algúns por medo a represalias e outros polos seus sentimentos, verdade? Inimigos do movemento fascista botáronse ao monte para vivir, loitando dentro das escasas posibilidades e os escasos medios que tiñan. Florencio na Terra é un documental sobre a vida, non, do galeguista, non, e poeta Florencio Delgado Gurriarán, non? Un poeta que nacido en Córgomo, en Vilamartín, Valdeorras, en Ourense, non? En 1903, e que ao inicio da Guerra Civil tivo que fuxir, non? Porque era un dos que estaban perseguidos, non? Era un dos que figuraban nas listas para perseguir, non? De feito, compañeros seus, non, que non fuxiron, pois acabaron asesinados nunha cuneta, non? E o documental conta a súa trayectoria vital desde o seu Córgomo natal hasta o seu exilio en México, non? E, bueno, como dato singular, eu quixen facer un homenaxe no documental pois a todos esos compañeiros, non, de Florencio que non pasaron a fama, digamos, que non lles dedicaron e que o Día das Letras Galegas e que ao mellor nunca ten un documental. Este documental pretende tamén ser un homenaxe e pretende ser tamén un homenaxe ao pobo mexicano, non? E a Lázaro Cárdenas, que foi un dos poucos países que colaboraron coa República acollendo exiliados españois, non? Para o documental contamos, bueno, hai un libro fundamental para saber de Florencio, que é o libro de Ricardo Gurriarán, vamos, que é o libro de referencia, non? Donde se fala da súa obra e da súa vida, e ese era para nós un elemento fundamental. Depois tamén tomamos, non, a entrevista que fixo Dolores Pla en México, que é o fío tecedor, digamos, do documental, esa entrevista, non? E depois tuvemos acceso, bueno, estuvemos investigando, non, buscando material de arquivo na Fundación Pablo Iglesias, en varias institucións, e en México tivemos a sorte que o Ateneo Español en México había feito poucos anos antes un homenaxe aos barcos do exilio e habían recuperado moito material e habían filmado e producido varios documentais, non? E tivemos a sorte de que nos pasaron todo ese material que figura no documental, non? Depois tamén en México nos pasaron tanta familia de Florencio, non, como outras familias de outros exiliados, material e documentación que empregamos. Unha das cousas que nos atopamos, non, é que non había imaxes de Florencio, había fotografías, pero imaxes en vídeo había unha mala, que eu non cheguei a ver porque me falaron que era moi mala de cando da universidade, entonces directamente non a buscamos, non? Entón o que fixemos foi algunhas secuencias que eran para nós moi importantes recrealas en animación, non? Con ilustracións de Manel Cráneo, non? Fixemos aí unha labor de ilustrar, non, determinados momentos da vida de Florencia a través de animación. E tamén, por outro lado, o que fixemos foi, eu non quería, non, poñer, digamos, un actor interpretando a Florencio, pero o que sí que fixemos foi recrear unhas xornadas teatrais que se facían en Córgomo, inspiradas por Florencio Delgado. Entón revivimos ese espírito das xornadas recreando tamén determinados aspectos da vida de Florencio, en paralelo ás animacións, non? E aí tivemos a Paco Campos participando nas xornadas e facendo de Florencio. Nacín en 1903 en Córgomo, unha aldeiña da comarca de Valdeorras, na provincia de Ourense, en Galicia. En Córgomo, en moitas partes de Galicia, había un tipo de economía moi especial. Procuraban cultivar todo o máis posible para non comprar nin vender, pero sempre había un produto que era o básico, o que vendían en parte, e con ese diñeiro pagar impostos, comprar roupa e todo iso. Pero a nutrición case toda era autárquica, dos produtos do campo e a cría de porcos que mataban e consumían na casa, é dicir, fundamentalmente agrícola. Dentro da familia, no pobo, falábamos totalmente en galego. Eu fun case autodidacta. Non sabía que había máis galeguistas que eu, verdade? Lía o que tiñamos na biblioteca, Curros Enríquez e todo o que caía nas miñas mans. Xa de maior, nunha ocasión estando en Valladolid, regaláronme un número da Nosa Terra, e para min foi unha revolución. Porque eu non sabía que había máis xente que se preocupase do galego, aparte dos vellos, aparte dos do século pasado, digamos, Curros Enríquez e Rosalía de Castro. Os documentais culturais teñen unha distribución complexa e complicada, non? Porque xa as películas de ficción a veces atopan, non, atrancos e problemas e, bueno, no, eu vou a plantexar como unha distribución moi persoal, non? O que tocará será petar en todas as portas, non? Para poñela donde queiramos, non? A labor é dar a coñecer, non, a figura de Florencio, dar a coñecer o que foi o exilio e tamén dar a coñecer a importancia que tivo o exilio español na transformación de México, non? Dito polos mexicanos, non por nós. Entón, a distribución, home, espero poder chegar, non, a bastantes poboacións, pero será, pois, coa mochila e a golpe de teléfono, non? Retorto castiñeiro, outrora san e forte, atópaste ferido do machado da morte. As túas folliñas, murchas, van caindo no chan. Ou tristura dunha árbore, despíndose no vran. Malpocadas, calanacos da túa vida, vainas arrincando o vento, e reboan toleironas, e corren polos camiños para morrer afogadas na lama dun tremesiño. Mostras no vello toro as entranas fendidas, ergues cara ao outro ceo as túas ponlas espidas. Probes ponliñas en vida, ni o meigo ruiseñor, ni a velida milpéndora terán de facer nelas o seu niño de amor, e as cheirosas candeas, na nova primadeira, non terán de emprestarlle a súa loura cabeleira. As abellas non zugarán máis mel nelas. Por teu rañado toro anda Rubilaedra. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!